e agora o prometido de deuda. Posiblemente estamos ante unha das ferventas máis fermosas do mundo. Tahití, na carretera que vai de Ermida a Montalegre, no Parque Nacional do Peneda Jerez. Estamos vendo unha pequena parte da ferventa, pero aí, xusto a 3 metros diante de min, hai aproximadamente uns 45-50 metros en caída libre. É imposible acceder agora. Tendríamos que preparar unha acordada de máis, e hoxe non é o día. Prometo que se tomarán imágenes desde aí. O río vai baixo, é un sitio realmente de ter moito cuidado. Estamos sobre unha placa de granito que é mesmo unha pista de patinaxe, incidides aquí con moitísima precaución, que un accidente aquí é realmente grave. Entonces, logo escribiremos en xoanarcodabella.com e pondremos imágenes sobre o sitio. E agora, eu que teño algo de medo tamén, me despido. E logo volvemos, vale? Hasta logo.